Estamos aquí chegando á porta do muiño que hai aquí en Rede Feita, na beira do río, donde viñan moedas de regueiro cavada máis de sol posto, pero está nun estado moi ruinoso, que prácticamente casi é imposible entrar dentro. Estamos á porta e vemos un muiño ali ao fondo que está así, está montado tal como é, pero bueno, está moi desfeito xa. Entonces xa non vamos a entrar dentro porque vémoslo aquí desde fora así, e bueno, se miramos todo alrededor non se ve nada máis que silvas que non se anda no medio delas. Entonces vamos ir salindo xa para aquí, para coller o camiño para salir para a casa. Vamos baixar aquí cara ao río por onde salía a auga do rodicio, pero xa non se ve o rodicio tampouco, non está moi mal, entonces non se ve, vese o furado que vamos mirar agora, aquí a ver se non nos enterramos na lama. Ahora vamos, alá. Vemos o furado aí, pero xa non se ve nada máis que ali un ferro un pau atravesado. Bueno, chegou má lama a ver a volta por riba. Bueno, que vamos a facer? Entonces así, a ver se salimos. Sí, xa salimos. E como mesmo xa estamos na beira do río, porque está na beiriña mesmo. E o río vai por aí abaixo. Así, a ver, vamos a ver. Si, corre por aí abaixo o río. Si, por aquí. E vamos ver o paso que tiñan para pasar, para vir ao muíño. Aquí por onde vou eu, que é malo de subir, que agora choveu moito e levou no auto. Era por onde viña, o muíño. E vai xa a auga aí, todo por aí. E teñen este paso que vamos ver aquí, que eu acordo toda a miña vida, que é unha lousa, que a temos aí, que se ve perfectamente, que é unha lousa, e vamos pasar de pés por ela. Entón vamos dar volta para atrás. Vámonos vir por aquí, a ver se subimos aquí. Hai aquí unha subida cativa, a ver se subimos, aí. Xa subimos, aquí este non é bon de andar nel. Entón, este muiño prácticamente non tiña cubo de auga. Tiña un cubo cativo que lla auga aí e moía con ela e listo. Vemos aí ali un poquinho máis arriba a presa que tiña e non tiña máis nada tampouco. Agora vamos mirar aquí o paso que temos aquí para pasar. O paso que temos é este. Temos aquí unhas penas con os furados que se ven aí, con os ferros aí, e vamos pasar e subimos aquí por esta pena arriba. E pasamos por aquí, pola pena, e quedanos o río aquí para o lado de arriba. E se damos a volta aquí, quedamos aquí polo lado de baixo, que é onde sale a auga. E agora vamos baixar ali polo outro lado para mirar ben a auga. Aquí, como se ve, hai xa tempo que non veñen, que xa está todo moi emboscado, vamos. O sea que non veñen aquí a nada, prácticamente. A que van vir o muiño xa non moi, xa hai moito tempo. Entón vámonos quedar aquí, vamos baixar aquí un pouco máis abaixo. A ver se baixamos. Baixamos. Ya estamos aquí na beira do río mesmo. Entón quedámonos aquí co río, con a cascada pequeniña que hai aquí, que ven da presa, como cae aí, e co ruido dela. E quedámonos aquí escutando, e aquí viñan unhas dúas familias na máis. Ve que o muiño era pequeniño e ves aí montado tal como estaba.